Os festexos multitudinarios do San Xoán de Poio quedan este ano na casa. A crise do coronavirus obrigou o Concello a redeseñar a programación festiva para adaptarse á nova normalidade. Non haberá nin gran sardiñada, nin verbenas, nin lectura do pregón, pero si un programa alternativo para que unha das datas máis sinaladas na localidade non pase de longo este ano. Pretendemos que sea unhas festas animadas dentro do posible e que a xente se sinta festiva. A programación alternativa desenvolverase do 23 ao 28 deste mes con iniciativas que serán ofrecidas exclusivamente por artistas e colectivos locais. Haberá espectáculos de monicreques, tamén de payasos e varias actuacións musicais, entre elas a da Escola de Acordeóns de Campelo ou as bandas de Arcade e Meaño. Temos unha programación moi diferente, unha programación de andar por a casa, unha programación onde incentivamos a que a xente, que os grupos do noso Concello teñan actividades. Unha das actividades máis emblemáticas da programación habitual que si se mantén é a da recollida das ervas de San Xoán, que terá lugar a tarde do vindeiro martes. Esa noite, a noite de San Xoán, non haberá grandes sardiñadas, pero si degustación de sardiñas nos establecementos hostaleiros do municipio, nun intento do goberno local por relanzar a economía, que se suma á campaña Merca en Poio polo San Xoán destinada ao comercio local. O que pretendemos é que relanzar esta economía, unha economía que está moi diezmada por este coronavirus e que realmente están pasando mal todos estes sectores que estuveron pechados hasta moi pouco tempo e que agora están abertos, tamén están abertos a media xornada, por decirlo de alguna maneira. O goberno local xa avanza que a programación do verán en Poio irá na mesma liña que a deseñada para o San Xoán, cunha aposta polo talento propio e pensando sempre, din, na recuperación dos sectores productivos do Concello.